O amor pola sonoridade e o significado das palabras que caracterizan a obra de Uxía Pedreira sustentan o seu novo traballo, o segundo en solitario despois de Segmento Cantábrico en 2021, publicado en xuño do 2024. Unha obra que conecta música, psicoloxía, territorio e corpo-casa. Basal son 9 cancións entretecidas pola narrativa visual e cotiada artista no seu hábitat actual, a súa casa natal na Mariña na procura do básico e orixinario. Unha viaxe polas diferentes pedreiras, dende a Uxía, mai ata a nena cantautora con guitarra e voz, que subiu por primeira vez a un escenario con 14 anos. Basal é unha fusión de estilos diversos pintando a música galega dende o magma da composición con temática filosófica, política, persoal, social. A Pedreira ten a capacidade de escribir versos implacables de enorme certeza ou de escoller poemas suntuosos para musicar. Pasea polas creacións melódicas que se revisten da expresividade da lingua galego-portuguesa. As cancións que compoñen este novo traballo van dende unha paixón arrebatada a unha tenrura que calma a berrar conscientemente a dor e analizala, a facerse amigos do medo. Son para bailar, rir, chorar e pasear nun mapa emocional excelentemente trazado. Estamos diante dunha carga educacional intrínseca sobre a saúde individual e colectiva a través da arte, sobre como a música repercute no cerebro e se somatiza no corpo casa. Converte unha conversa de WhatsApp en canción para nadar entre os tópicos do amor, vai a unha devoción real polo mar que é constante na súa obra, emprega xogos de palabras domésticas, a propia voz da súa nai Isabel, que ten un don para o cantar, ou a voz da súa filla Lúa, improvisando nun momento íntimo. Unha viaxe interior confesional centrada na súa liña xenealóxica feminina, nunha paleta rítmica amplísima tanto de instrumentos orgánicos como electrónicos. Isto é o que di o dossier de presentación de Basal, o novo disco, o novo traballo, a nova produción de Uxía Pedreira, a Pedreira. Ola, moi boas, eu son Germán Estevez, un germano a portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, este espazo galaico-portugués, achegando as dúas beiras do Miño, voz a voz. Hoxe falamos dunha persoa moi especial e falamos de música de autor da de verdade. E para falarmos deste proxecto tan intimista de Basal, e para falarmos de Uxía Pedreira, evidentemente estamos xa con ela en directo. Moi boas, Uxía. Moi boas, hola, bon día. Bo día, é un placer estar contigo aquí no Galiportus, neste programa galaico-portugués. É unha maravilla terte. Desde onde nos estás falando? Estás na Mariña, non? Na Mariña de Lugo, sí, pero vou cruzar Asturias en breve. Moi ben, moi ben. Isto de cruzar non é só pa nós, aquí abaixo con... No, aquí para nós é normal. Eu, vamos, claro que vivo con unha pata nun lugar e coa outra noutro. Pois sí, xa sabes que este programa está feito tamén coa intención de estar atravesando constantemente a nivel emocional, non só físico. Antes de irmos un pouco con este novo traballo tan interesante, que nos comentes, que nos aprofundes un pouco máis cas túas palabras, en que consiste, contanos un pouco quen é Uxía Pedreira. Xa sabemos que non é moi fácil falar dun mesmo, pero estamos a falar dunha persoa que leva toda a vida vinculada á música, que fixo colaboracións de todo tipo, pandereta con Felisa Segade, achegaste a danza, ao teatro, a pedagogía, tiveches un grupo folk nos 90, creacións de todo tipo, participache tamén dese rock galego con xente como Xenreira, Nenos da Revolta, Matraca Perversa, fuches parte importante desa central folk
non? Contanos un pouco este perfil tan camaleónico por onde arrancamos a falar de Uxía? Como Uxía fala de Uxía mesma? Bom, pois eu se me teño que ver, vexo así un pouco como aquela nena que na cabeza tiña música e compoñía versos e cancións de unha maneira inconsciente hasta que se converteu en consciente. Mas sempre son unha compositora, non de cancións, sino tamén da vida. Funme dando conta que a música tece encontros, ten unha parte que te pode axudar a saúde, entón, como que son un pouco discípula desta arte, non? E as cousas que podo crear con elas, non só discos, porque hai unha pata miña que a escena, que é moi importante na miña vida, pero tamén hai unha pata comunitaria de facer que a música una comunidades, e tamén hai unha pata saudable coa música, bueno, que ten que ver coa comunidade e co territorio. Entón, digamos que como que alrededor da música eu fago constelación, non? Ese é o resume sí. que se me ocurre. Sí. Facer música, evidentemente, depende do enfoque que teña o artista. Como recordas esa infancia? Por que chega a música desa maneira tan inconsciente, despois se volve consciente, Uxía? Porque a miña, digamos que o que eu mamei de música oral e popular é na casa. Non fun a ningunha escola, non fun a ningunha agrupación folclórica. Eu veño dunha liña familiar, meu avó cantaba moi ben, meu tío tamén, miña nai tamén, entón sei as cancións da familia, que é un territorio galego-asturiano. Entón eu criei-me nesa sonoridade. Que pasou? Que cando fui a Compostela a estudiar psicoloxía, a sonoridade que mandaba era a sonoridade das pandereteiras, de Leilía, de Milladoiro, toda esa sonoridade, non? Mas enseguida me din conta de que a do meu territorio era boa e increíble tamén. Entón pasei moito tempo defendéndoa, porque moitas das cancións que me enseñaba a miña nai o metinas de Chouteira, outras metinas en Nordestir, as outras metinas en Marful. Entón defendín sempre ese punto ecléptico que temos en Galiza como un territorio super rico a hora do folclore. Non só me focalicei na pandereta e en bergantiños. Pareceme moi interesante, un pouco xa despois na adultez, un pouco xa que estás camiñando xa con numerosos proxectos, o que comentas de Leilía, o que falábamos desa presenza tamén no rock dos 90, pois todo tipo de fusións. Ese proxecto que nace no 2000, se lanza un pouquiño en versión a Central Folk al ano 2008 en Lalín. Coméntanos un pouco cal era a idea, dicir, ese aínda... A idea foi unha proposta do Concello mismo, do Concello de Lalín, de Crespo, que eu pasaba por ali a montar unha clínica de psicología, porque son psicóloga. E ele me dice, pero por que non montas unha escola de folk? Porque el comprara xa os 3 discos de Chouteira e nos abrimos o 14 do ano 2000, 14 de febreiro, foi un día dos enamorados, abrimos. Era concelleiro de Cultura naquele momento Román, o que é agora conselleiro de Educación e Cultura. Sí. Entón, pois, para min era increíble, xunteime con 2 tipos increíbles, como o Dopi Corsais, que sigue sendo un estudioso da música brutal, e co que ahora mismo é director da Central Folk, que é Ramón Piñeiro, que sigue sendo un estudioso brutal, e os 3 nos centramos, fixemos, pois o que é un currículum de aula e de centro para a música galega que está escrito. Digamos que unha vez pasado o tempo é a nosa, creo que é unha das cousas máis potentes que eu fixen na vida, escrever ou redactar ou deixar en patrimonio un proxecto curricular de centro e de aula
de varias aulas para a música galega para que mañá o monte María Santísima. Aí ten Entón, nós o que fixemos foi coller grandes espadas do folk en aquel momento, Óscar Fernández de Cempés, Guadi Galego, Delmiro Fernández, etcétera, etcétera, empezamos a traballar a música galega desde un punto de vista non instrumental, sino tamén teórico e filosófico. Había aulas de antropoloxía musical, había aulas de historia da música galega. Entón, a xente que pasou por aí e que agora está nos palcos, pois a verdad que notase bastante porque non só foron a traballar o seu instrumento, sabes? Nin a reproducir cantigas, sino que indagaron bastante máis. E dai saliron tamén 2 posgrados coa universidade, saliron festivales, saleu xente que está agora mesmo en producción musical. Digamos que foron en Lalín estuvemos desde o 2000 ao 2008, foron uns anos moi prolíficos e tamén os da Central, evidentemente, xa en Compostela. Sí, porque efectivamente é un proxecto que quizás debería ter aínda máis impulso, Uxía, digo, como laboratorio de ideas, o que comentas, pois eso, con todo tipo de disciplinas alrededor da música, do tradicional, da recuperación, da memoria. É dicir, esta central debería ser aínda máis forte. Bueno, eu creo que a central Lalín foi super forte, no momento tiñamos máis de 200 alumnos, me parece potente, vidos de Asturias, León, norte de Portugal e todo Galiza. A central, unha vez que se situou en Santiago, pois colleu outros camiños tamén moi interesantes, máis experimentales, digamos que non empeza de cero, ¿no? E a central agora ten unha editorial de libros exquisita, espectacular. Se queres saber algo da música galega, ou vas a ese editorial ou non entendes nada. Entón, bueno, todo ten o seu tempo. Eu agora estou empezando, a semana pasada, presentei un laboratorio de cántigas novas, un lugar en Ortigueira, que pertenece ao Festival de Ortigueira, sí, para que a xente que queira facer cancións con nós, que veña a facer un novo patrimonio material desde ali. Entón, os proxectos móvense, son dinámicos, e en Galiza, afortunadamente, somos uns adiantados da música folk mundial. Quizás non se ve desa maneira, porque ás veces se coloca o seu propio teito, pero nosotros estábamos facendo fusión de folclore pues muchísimo antes que Rosalén. Sí, sí. Estaba mirando un pouquiño por aquí, pois máis currículum aínda, colaboracións con Xavier Díaz, con Mercedes Peón, con Susana Seivane, participación aí na cuestión do Festival Cantos da Maré. É dicir, toda esta xente, tú colaboraches con eles ou eles contigo? É dicir, é hora tamén de poñerlle mayúsculas que merece a Uxía Pedreira? Non sei, que tampouco lle daría tanta importancia, éramos todos da mesma edad e facíamos cousas xuntos. O sea, eu chamei a Xavier para un programa na Radio Galega, non colaborei con el de outra maneira. A min Xurxo Souto me pasara quiso que eu fixera un programa de canción de autor e chamei a Xavier e a Guillermo. Digamos que esa xente dos 90, pois casi todo Dios nos relacionamos, eu tampouco lle dou maior importancia. E logo, bueno, claro, doulle importancia a cousas moi potentes que a mí me pasaron individualmente, porque foron moi impactantes para eu medrar. Pois, por exemplo, tocar con David Murray en Francia, e sustituindo a Omar Portuondo, pois foi moi potente para mí personalmente, porque era moi xoven e entrei en un mundo do jazz moi difícil e iso me fixo ver cousas. Foi moi potente para min estar con Banda Basotti en Roma, con non sei 7.000 comunistas aí, como se chama, berrando e tal. É dicir, houve cousas que foron moi potentes e que me cambiaron moitas perspectivas, pero aquí en Galiza, pois eu creo que como está agora, pues, relacionándose Mondra con Nengures, as de Casandra con Mondra, son unha generación que se relaciona. Sinerxias. Pareceme como normal. Caime de caixón, non? Que supuxo aquela parada de 2014, Uxía? Aquel momento no que dixeche teño que parar. No, claro, eso tamén, outra das cousas potentes.
nacemento da miña filla con parálisis cerebral me levou hacia outro lugar e realmente deinlle 4 voltas á tortilla en relación coa música, porque ela me levou hacia outro lugar. E por eso que eu fago basal desde o que aprendín do oído da miña filla Lúa e tamén dos compañeros do seu colegio. Pois con Basal estamos, coméntanos un pouquiño efectivamente pois que é Basal, xa leíamos un pouquiño na intro, un disco que arranca en que ano? Na pospandemia? No, Basal editouse este ano pasado en abril. En abril. Vale. No, porque me parece... Leva moi poucos meses. Sí, porque me pareceu ler que tiña tamén un premio da crítica de 2000... No, eso foi o anterior. Vale. Eso foi o anterior. O primeiro disco que fixen en solitario se chama Segmento Cantábrico e tuvo o premio da crítica de Galicia, sí. Vale. E logo, despois do segmento, pois fixen Basal, que saliu en abril do 2024. Vale. E aínda estamos en presentación, sí. Que é Basal con respecto a todo o que fixeches antes? É dicir, que diferencias? Pois é digamos que casi que a abrir as portas da casa, porque se pode escoitar a miña nai, se pode escoitar a miña filla, e no medio, pois tamén hai... Fixen pensando en que non había xénero, no? Musical, é dicir, eu fago cancións, pois unhas tenen un punto máis electrónico, entre aspas moderno, porque hablar para moderno tampouco se vale para isto. Outras, pois, tenen unha sonoridade máis latina, outras tenen unha sonoridade máis galega tamén, entre aspas. Entón, é unha serie de cancións que van aí metidas en casa e que teñen que ver coa capacidade e a discapacidade que un pouco temos todos, que é o que eu quería enseñar, non? É dicir, estamos todos en unha dependencia dos nosos amigos e vamos a unha dependencia maior cando seamos maiores. Non estamos traballando por esa dependencia maior, non? Non sei, a mí non me apetece moito acabar nunha residencia, e non creo que a nadie lle apetece, a todo o mundo lle apetece vivir ben hasta os últimos días da túa vida. Entón, digamos que a xente que temos persoas discapacitadas ao noso cuidado, temos un adianto de perspectiva. E entonces eu quería un pouco enseñar isto, non? Que o adianto da discapacidade é un adianto de perspectiva da evolución humana. Cuidadiño, que aquí hai que tratar isto e aquel outro que nos está tratando. E eu non fago tampouco discos, ou por lo menos agora non fago discos para facer unhas cancións bonitas que se vendan e que a xente as disfrute. Eso é importante, pero tamén para mí é importante que leven unha mensaxe, un leitmotiv, que che fagan pensar. Para mí é importante. Sí que efectivamente comentas no teu traballo que todas e todos somos discapacitados en algo, e así imos rematar os nosos días. Tamén comentas a cuestión da discapacidade e que a vida que te colocou perto dun camiño onde ia coa guitarra cantar nun alto para ver o mar e soñar que ia facer discos e percorrer o mundo con eles. Cando saio dun concerto dende a época de Marfula ata hoxe en día, escoito iso de que os meus concertos son curación, sanación, terapia, carga, descarga, liberación, cambio de pensamento, é dicir, todo isto che chega, é o feedback que che chega da xente que te escoita. Antes non, a obra é incluso exagerado, ás veces impactame muitísimo, pero eu acabo un concerto e agora hai unha abertura moito maior da que tuve antes co público. A xente me di, era o que necesitaba oír, tuve todo o corpo me vibrou, acabo de levar unha idea na cabeza, é dicir, teño un feedback maior que antes, pois supoño que tamén antes eu non estaba aberta hacia eso, entón recibes o que das, non? Sí. É como, digamos, a máxima expresión do teu propio híbrido, non? Desa psicoloxía e desa forza ca música. Sí, digamos que claro, moita xente, sobre todo que non me conoce, non entende por que eu teño tantas ramas.
sempre lles digo que son un acuario funciona así, pero é que a mí me parece que hai un punto integral coa música, ¿no? Es decir, todos os meus pensamentos evidentemente os levo no escenario, pero se eu non torubera un traballo de saúde comunitario que é o viveiro onde se coce na cociña, non chegaría desta maneira ao escenario, entón é un progresivo, ¿no? Que me dis do... Bueno, estamos ante un dos mellores discos de 2024, pola revista Diario Folk tamén, estamos, pois, ante un traballo, eso, que é un auténtico libro, non? Aberto do sentimento e de esa maneira un pouco de autocoñecerse, o que comentas da xente que sinte, que lle vibran, que lle pasan cousas ao escoitarte. Que me dis un pouco, digo, do equipo, que tamén lle das ti bastante valor, evidentemente. Sí, eu, a ver, estamos traballando, como acabas de decir, o noso material emocional, sentimentos, palabras, pasado, entón eu quero uns compañeiros de palco fieles, leais, porque eu tamén non son con eles, mercenarios non quero, por agora, quero decir, entón os músicos están aí e os cambio cando me dé a gana, eu dese lado non son. Entón, e además económicamente tamén quero que lles vaya ben, sabes? Aí son como Guadi Galego, somos as dúas unhas vamos, conscientes en ese tema. Un músico que ven comigo vai a cobrar ben, non vai a cobrar muitísimo menos se eu cobrando triple, ¿no? Ou cuádruple. Entón, eso me gusta cuidalo, e entón son 3 profesionais de la hostia, que é Mauricio Caruso, brasileiro, Alejandro Vargas, que xa fixo descarga comigo e tiñemos algo pendente, porque facía moito tempo que non facíamos nada xuntos, e logo, pois, este diamante que atopei, que se chama Lorena Cachito, que atopei eu, claro, digo, atopei eu. Lorena Cachito, que estuvo moito tempo traballando e estudiando batería en Londres, e agora está en Ferrol desde fai un tempo, realmente cruzou para tocar con SES, e agora está conmigo. Cuba e Brasil polo medio, que lle supón tamén o teu traballo, este toque tan... Pois eu creo que vai, na escena se nota, pero vai supoñer no futuro, no terceiro traballo eu quero gravar con eles, e máis xa estamos falando de gravar cousas, e eu creo que aí sí que vai estar plenamente presente, porque agora mesmo estamos tocando este basal, pero estamos tamén tocando cousas antiguas miñas, pois renovamos cousas de Chouteira, de Ecléptica Ensemble, que foi ese vinilo de música tradicional e música electrónica que gravei no ano 2000. Estamos recuperando cousas de atrás, de Marful e tal, e entón poñéndolle pois outra sonoridade. Bueno, na Arca da Noé xa o vades ver o día 24. Entón, no futuro supoño que sí, que vai ter moitísimo máis peso Brasil e Cuba, porque cae de caixón. Vai ser a primeira vez que estás na Arca da Noé ou xa estiveche varias veces? Sí, eu na Arca da Noé estuve con todos os proxectos. Vale. Sempre. Vale. Para mí non é, para min é un lugar de peregrinación. É un lugar de culto. De peregrinación, sí. É decir, unha das mellores salas de Galicia. Vale, está no rural, vale, o mellor non é unha super sala adaptada a, digamos, o equipo técnico e tal, pero o equipo humano da Arca da Noé é unha bendición. Comentas, sí, evidentemente que a Arca é unha referencia aquí en toda Galicia e en toda a nosa... a comarca, non? Toda esta zona de Allariz, de Maceda, desta Limia. Un exemplo de boas prácticas en toda Galicia de facer as cousas ben. Sí. Un exemplo, é dicir, hai xente que queres abrir un local, pois te vas unhos días ali a ver como funciona e aprender de noe, é así de fácil. Sí, señora, 10 anos xa co proxecto, estivo aquí tamén falando da Arca e daquel fantástico libro que levan todo este último ano presentando ela e Irene. Ibache dicir que nunha entrevista tamén a Nos Diario comentabas que és unha adicta á poesía. Como crees que axuda a poesía tamén nesta cuestión toda? Bueno, eu vai isto un pouco cos gregos.
música e poesía formaban parte de un ciudadano que se considerara como tal. É dicir, eu creo que a poesía abre moitísimos canais de comunicación, incluso o contrario, que se dice, non entendo nada, non, podes chegar a entender moitas cousas coa poesía. Entón, unha canción non é outra cousa que poesía, entón non me queda máis remedio que cultivala, e neste laboratorio de Cánticas Novas de Ortigueira tamén vamos traballar desde a lírica galega, que é moi poderosa, como ben sabemos, de que nosotros somos punta de lanza. Temos todos estes trovadores medievais, cuidadiño. Nosotros, os galegos e os portugueses, levamos en esto da lírica, das cancións e do escribir ben moitos anos. Moitos séculos, case. Moitos séculos, exactamente. Sí. Agora que comentas a cuestión, evidentemente damos aí un pouco no clic. Este é un programa galaico-portugués tamén que pretende achegar pois as dúas beiras do Miño, baixo múltiples tópicos, un deles evidentemente a música e a cultura, como non. Ti escreves en galego-portugués desde que és pequena. En que momento és consciente de un pouco da cuestión? Pois gracias a un profesor no instituto. Un profesor do instituto fixo mover moi claro, e como en ese momento tamén a mente está bastante aberta, entón ali en Foz tuve dous profesores seguí, un detrás de outro, Enrique Rabuñal e Reimunde, de galego-portugués, e fixenos ver moi claro, nos puxeron cuál era o mundo que podíamos chegar, non só o galego, o portugués, o brasileiro, ali escoitábamos música de moitísimos países e xa nos abrimos directamente en canal a todo eso de unha maneira moi natural, sin problema. Como é a túa relación, Uxía, con outros músicos de todos os países da lusofonía? Como encaixas toda esta historia? Vai ben, a ver, agora a vivir aquí arriba teño menos relación, pero bueno, houve unha época pois que eu estaba máis presente en Portugal. Pensa que Marful foi o único grupo que tocou na Casa da Música de Porto, que é unha catedral. E baixábamos a moitas cousas e tamén en Brasil, cando estuve en Sao Paulo, en Río de Janeiro, en Niterói, tamén conocín, estuve con músicos. Cando me movía máis hacia esos lugares, pois claro, máis experiencias. E cara onde ves un pouco o futuro da cuestión da lingua, da identidade, da cultura tamén compartida? Como crees que vai ser? Non teño ni idea, máis despois de todo isto de Estados Unidos. Eu sigo creendo na vida comunitaria, pequena, en clanes, en tribus pequenas, sigo creendo en eses castros, totalmente, cada vez máis, e en fortalecerte neles a nivel de subsistencia plena. Así que eu estou a nivel cotiá, estou no pequeno totalmente. Como ves tamén, e xa vou acabando, o momento da música galega actual? Comentabas antes, pois todas esas inercias, que si Mondra, que si de Ningures, que si... Pois moi lindo, hai moita diversidade, eu creo que é un momento precioso, hai moita diversidade, moita xente facendo cousas. Claro, agora aquí hai un handicap, pero non é só na música, en xeral, tú estás, moita xente solta nas redes, porque as redes son así, un palco escénico, solta nas redes pois os seus bocetos, os seus exercicios, entonces o acabado parece que xa non existe, non? Sino que tú te grabas e soltas todo, da igual que seña unha narración, un poema, unha música e tal, xa no momento mismo de que o estás facendo. Entón, esa parte de non acabar as cousas, de non rematar de todo un cesto, ou non de rematar de todo un plato, dalo a servir,
pareceme, dame un interrogante. Tampouco non te digo nin de xuzgalo, sino que me produce un interrogante. Non sei eso hacia onde nos vai elevar. Es un pouco escéptica, entón, digamos. No, para nada. Estou encantada con este momento da historia da música galega. É un momento máis espectacular, quen estudiamos e quen lemos de historias pasadas da música galega, pois hai outros momentos gloriosos tamén, e este é precioso. Simplemente me chama a atención que pasa con isto do inacabado da arte, non? Nada máis. Xa. Para aquel que nos estea a escoitar, Uxía, que estea feito ou estea feita a simplemente ubicarse un pouco na música comercial, non profundizar demasiado en cuestións do intelecto, en pensar e en repensar a vida a través da música, por que ten que escoitar Basal? Eu creo que Basal cae nas maus que debe caer, é o que te digo. Non é para todo o mundo? Non digo eso, digo que vai chegar a quen lle teña que chegar, porque é como se envía un bálsamo. É dicir, hai bálsamos que non son para todo o mundo, claro. Pero non porque non o queiran, sino porque non saben del. Eu, por exemplo, intento ahora mesmo ir a unha ortopedia e comprar un aparato ortopédico interesante, pero seguro que hai outra ortopedia mellor. Entón, como chegas a un bálsamo bom? Pois de casual, moitas veces. Entón, se alguén este bálsamo lle chega e lle fai ben, digamos que o disco xa fixo a súa función. Gústame moito isto do bálsamo. Pois Uxía Pedreira, creadora de tantísimos proxectos, sanadora musical aquí con Basal, que virás, estarás o día 24 en Narca da Nova. Moi contenta de ir, sí. Sí. Un pouco coméntanos tamén como podemos acceder a este proxecto, ao disco, ás escoitas. Bueno, pois por Spotify e todas estas plataformas está Basal por todos os lados. Hai cancións soltas ou tamén hai unha edición especial que podes escoitar de 33 minutos, todo seguido con estampas sonoras da casa que fixo Nacho Muñoz. Entón, e logo despois en tendas de vinilos, pois tenes o vinilo. É o teu mellor proxecto, Uxía, ou iso verase co tempo? Como? É o teu mellor proxecto ou iso só se pode ver máis adiante cando xa pase un tempo? Eu aí estou con Fernando Pessoa, que di: a verdadeira música é a que fica eternamente sen tocar. Digamos que este é o meu último proxecto. Millor, non sei. Vou intentar facer o seguinte millor que este, ok? Moi ben, pois que así sexa, sempre con esa ansia de mellorar, claro que sí. Uxía, o descubrir, non sei. O descubrir, moi ben. Non sei se queres algo máis como despedida. Nada, un abrazo moi grande e espero vos alá. Moi ben, pois ali estaremos, unha aperta moi grande para ti e para todo o teu equipo. Uxía, graciñas, obrigado. Ata a próxima. Viva Portugal. Viva sempre. Ata a próxima. Chao, chao. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois xa escoitastes un pouco a Uxía Pedreira, esta muller de Foz da Mariña de Lugo, que leva, pois, prácticamente máis de 30 anos, 40 anos ligada á música, con un proxecto tan interesante, hoxe puxémonos un pouco intimistas, que a cuestión da curación, da terapia, da sanación, por medio deste tipo de proxectos que chegan
chegan ao corazón da música que realmente se escoita, non só se oe. É da música que trae moito máis por detrás, como é a psicoloxía, a poesía ou incluso cuestións antropolóxicas, sociolóxicas, é dicir, todas as ciencias ao final aí arredor da música como proxecto vital. Ata aquí chegamos, como decimos, xa sabedes, preparando sempre máis contidos que acheguen Galicia e Portugal voz a voz. Hoxe a voz foi para Uxía Pedreira, esta fantástica artista que estará estes días tamén por aquí, por ese sitio tan fantástico como é Arca da Noé, presentando, como dicimos, este seu novo proxecto Basal. É con un proxecto, evidentemente cunha música deste proxecto, é co que rematamos, acabamos con Se me apuras. Chao, chao, ata a próxima. Na tertulia do conflicto de distinto parecer nace unha flor vermella, o violeta no sostén do perfecto e do importante, do preciso e do prazer. Esta vida veise levando, desaparecendo de cuando en vez. Se me apuras, todo país é aldeia, todo estado familia, toda casa nação. E se me apuras, todo país é aldeia, todo estado família, toda casa nação. E se me apuras, todo país é aldeia, xa te espero de bella nunha taberna escocesa. E se me apuras, todo país é aldeia, xa te espero de bella no muelle de Ferrol. Todo país é aldeia, xa te espero de bella na Selva Negra. Todo país é aldeia, xa te espero de bella nunha nube gris. Se me apuras, todo país é aldeia, xa te espero de bella aquí ao lado. E se me apuras, todo país é aldeia, xa te espero de bella numa